A Praza da Catedral é o punto de partida dunha camiñada cultural pola vila natal de Álvaro Cunqueiro. Aquí, no chamado Cantón Grande, agarda con xesto calmo o autor de Merlín e Familia para darmos a benvida. Preto atopamos a Casa Museo do Escritor, na que viviu o longo de tres décadas no centro histórico da cidade episcopal. O edificio de tres plantas ten acceso dende os soportais da Praza da Semindoniense. O paseo permítenos dar unha volta ao templo, cuxa construción iniciouse no século XIII. A ruta en homenaxe a Cunqueiro continúa cara ao Seminario de Santa Catalina, referencia indispensable na historia de Mondoñedo. Foi o primeiro que se fundou en Galicia e o terceiro de España. Malia que o escritor non estudou nel, parece ser que se achegaba a escoitar dende fora as leccións de latín. Camiñaremos logo por varias das rúas empedradas da súa cidade natal ata chegar a Fontevella. A ruta remata cunha visita ao cemiterio vello. Álvaro Cunqueiro Mora naceu o 22 de decembro de 1911 e faleceu en Vigo o 28 de febreiro de 1981. Na súa sepultura, esta inscripción. Eiquí yaz alguén que coa súa obra fixo que Galicia durase mil primaveras máis.